Vaya, se me gusta vivir aquí. O meu pobo, que é Bamonde, en definitiva o meu concello, que é Begonte, é un concello que está situado nun punto estratégico, porque todas as mercadorías que viñan para a costa lucense e as mercadorías que iban para o occidente de Asturias viñan a Bamonde, non iban a Lugo. Partindo da base de que Bamonde é un pueblo pequeniño, o Camiño de Santiago supuxo un impulso económico moi grande, o Camiño Vida. É unha suma de experiencias, un paso de xente continua, constante, do cual aprendemos moito, eles aprenden algo de nós. Se te das conta aquí na paisaxe, nas lendas, na nosa arquitectura, as nosas construcións, todo se basa na pedra. Non hai que olvidar que foi un sustento para gran parte da xente deste municipio. Identifícalo perfectamente co escudo do Concello, pero ao mesmo tempo ten algo meu, ten algo que doulle aí un pequeno sello, gústame. O río Ladra ten moita vegetación, é un río rico en troitas. O que máis podemos observar e que son máis espectaculares serían o Martiño Peixeiro e o Merlo Rieiro, non? Paxar o paxariño. Pasou o inverno e pasou o frío. E acochado no niño ao carón da tua pardiña, ti és namoradiño. Paxar o paxariño. Como dixo un filósofo de Madrid, tú estás en la cima del arte, de la humanidad y de la espiritualidad, referiéndose a miña obra. O Club Fluvial de Begonte é un punto de reunión, non, para veciños, para socios, para demais usuarios, non só no verán, tamén no inverno. A xente comparte un pouquiño aquel club fluvial que é máis lúdico con esta parte que é un club fluvial máis natural. Reconfórtate vendo disfrutar as familias, pero sobre todo disfrutar aos pequenos, correndo por aquí e sabendo que teñen tranquilidade. É un valor que temos aquí en Bamonde e, definitivamente, no Concello de Begonte. Pois o que ten Begonte é, precisamente, eu coido que estos espazos naturais, as paisaxes que se poden ver aquí, a paz, a tranquilidade que che poden transmitir, seguramente sexan maiores no inverno, na primavera e non no verán. Non é soamente o tema da algarabía, da festa, non? Que tamén, por suposto que sí, pero tamén é un lugar moi, moi tranquilo. A festa da empanada faise polo xeral a fin de semana que coincide coas festas do Carmen. Ademais da empanada, hai unha panadería do pobo que fai o lacón preñado. En Begonte somos fartos. E como somos fartos, non nos chega un boliño co chourizo, facemos un lacón preñado, porque me conta a verdade que se come moi ben. Para min a Virgen ten de especial a cantidad de xente que ven aquí, arrodíase diante dela, choran, fan de todo. A romería, nosotros, pois, cando hai romería, o propio que é 24 de maio, empezamos as misas ás 7 da mañá. E esa misa é a dos funcionarios, porque ponse a iglesia aporrotada de par en par. Aquí imaginámonos que naceu Xesús aquí en Begonte. Por eso o ambiente é un ambiente de terra xa. Vemos que a xente lle chama a atención aos figuros antigos, que explican aos nenos como se traballaba antes, como... Entonces, eso é o máis bonito. É unha cosa de máis bonita do Belén, sí. Engancha de tal maneira que o que ve unha vez ten que volver. A importancia de conservar estas masas de bosque ou as zonas de lagoa que temos. Amo a natureza e amo a familia e a xente da miña terra. Entonces, tiña que vir para Bamonde.
Nacín no Concello de Abadín, pero vim para aquí, para Begonte, e a min acolleronme como ao fillo. Entonces, non podo falar mal de Begonte. Vale, eu considero que sin o camiño Vamón de hoxe sería moito menos do que é. Eu son desas persoas que podo vivir, de feito, vivín en moitos lados, non? Pero sempre tes presente que naciches en Begonte e cando entras no territorio de Begonte parece que o corpo que che dá, que te ves arriba, non? Eu sempre digo que cando saio de Lugo e veño hacia Begonte, justamente o pasar Rábade eu xa respiro de outro xeito.